E hoxe todo ourensano que teña memoria ten que estar aquí, por o menos co seu corazón, nesta casa onde Arturo Baltar nos deixou unha peza maravillosa, o seu Belén, co neno Xesús, ca Virxe María, con toda a recreación do Belén, pero ademais con seres coñecidos do Ourense de entón. Todo o mundo que viña aquí a mirar o Belén sabía que podía toparse con alguén coñecido dos que andaban polas rúas e eran un personaxe máis. Así que aquí están dúas rapazas que traballan aquí na Casa Museo de Arturo Baltar, a quen eu tiven o honor de coñecer e de entrevistar moitas veces. Arturo, estoume acordando de ti, xa sabes que te quixen sempre moito e sei que ti tamén me querías moito a min corazón. Non podía pasar este día sin estar eu rendíndoche honor e culto a túa memoria. Imos entrar a este Belén de Baltar. Aquí dentro espérannos Elena e Lidia, que nos van explicar brevemente quen era esta figura senlleira da nosa escultura. Bueno, pois hoxe estamos aquí porque un 17 de decembro de 2017, hai 7 anos, faleceu o noso escultor Arturo Baltar. Foi un dos mellores escultores do século XX de Galicia e ten moitas maravillas, como podedes ver este Belén, na parte de arriba a Casa Museo. Bueno, decir que nos atopamos con este home e aquí viñamos sempre, inaugurábase o Nadal, aquí, sempre aquí contigo, Arturo. Había unhas pinturas de Virxilio, que tamén fora un pintor moi coñecido teu, verdade, Arturo? E que tamén vos levastes os que estabades aí nos artistiñas do Voltaire e que enchestes o noso Ourense de maxia, de arte e de maravilla. Volver ver estas árbores túas, estas caras cheas de tenrura, estas persoas, nenos, mulleres, que a veces parecen ateridos de frío e incluso con certa sensación de fame, pero parecen cheos de amor e compasión dentro de sí. Aquí temos a cabra, onde, bueno, é que hai moitísimas cousas nas que nos maravillabas. Esas cariñas tan túas, Arturo, tan túas, emocionantes. Cantas cousas bonitas che dixeron sobre estas túas figuras, Arturo Baltar. Ali estaba a Virxe, o neno e o San Xosé, aquí el pesebre, que cada Nadal viñamos todos visitar. Ala arriba, claro que sí, Herodes e a súa orde de matar a todos os nenos que naceran porque lle iban a arrebatar o poder. El sabía que nacera alguén que iba a ser moito máis poderoso ca el. Así que, por eso tiveran que fuxir, verdade? Dentro, na Casa Museo, vemos tamén a fuxida na que María e Xosé se escapan no burriño tan coñecido. Ti, Arturo, facíalo con tanta sensibilidade que parecía que todos éramos aquela muller que escapaba. Aquí están as túas alfarerías tan propias, é unha historia, unha escena de taberna que me recorda moito o meu bar, na que os homes xogaban a partida e a taberneira escoitaba o que lle contaban. Todos eran moito máis felices do que pensaban. Así que no corazón das túas casiñas misteriosas ímonos meter, Arturo, hoxe contigo e volver ver como falabas, como soñabas e como amabas a esta terra que te viu nacer. Soamente podo darche as grazas, sabes que sempre te quixen moito.